Os porbois. Isto é no Valdomao, mira. Este é no Valdomao, no que aquí hai como unha ponte que pasa da casa á parte onde había pois unha lareira, o forno, un patio moi grande, a casa en que nacín. Agora está a pedra á vista. Ves? Sí. Valdomao, cunca de beber o viño amargo do amor feito distancia para sempre, estadea de pombas fuxidías, abano de colores que se esvaen, pó milenario, casa, todo está alí e todo foxe nun fluir de fume. Velaí o primeiro poema fondamente conmovedor do seu primeiro poemario, Tras as portas do rostro, a que pertecen estes versos. A casa, por tanto, o Valdomao, onde sempre se retorna, o lar e a terra que sempre se queren volver tripar e nunca esgotan a súa beleza e o seu imán. Mais a casa, en Marica Campo, é aínda moito máis. Na reclamación dunha casa colectiva de noso, dunha patria amada e recoñecida como tal. Nalgures andarás, nalgunha guerra, quizáis nunha cidade destruída, osmando entre os cadáveres a vida, que o oficio de vivir nunca te aterra, sempre a loitar coa xente que se aferra aos soños e que aposta na partida, aínda cando a causa está perdida e mesmo cando sabe ben que erra, pintando arcos da vella na tormenta, liñas policromadas como pontes, cousas de non matar e volvoretas. Así te podo ver, sempre a mantenta onde se movan máis os horizontes, que as ondas do teu mar nunca están quietas. A literatura toda de Marica Campo fai ben certa a máxima de que as letras galegas de maior calidade sempre aliaron talento e capacidade estética con amor e defensa do país. Venia, pois, a obra toda e a personalidade sempre xenerosa e xentil de Marica Campo, alta escritora, muller de noso, galega de pro.